A Feira Labrega volveu a Meis pola Porta Grande. Despois de 5 anos de ausencia, a cita volveu encher o campo da feira na súa 13ª edición. E a verdade é que, que dá gusto ver o campo da feira cheo de xente, dá gusto ver, volver a imaginar como antaño este campo estaba cheo de xente cando viñan á Feira do Mosteiro, que era unha das feiras máis coñecidas en toda a contorna, e a verdade é que o Gallás sexa o primeiro de moitos anos despois dese parón. A festa perdeuse polo parón obrigado pola pandemia no ano 2020. Agora, a súa recuperación foi posible grazas á iniciativa dun grupo de veciños que se propuxo volver celebrar esta popular cita e avisan que volveu para quedar. Tras charlar aquí un grupo de amigos e veciños, estuvemos traballando o último mes aquí duro para recuperar todos estos postos de gastronomía, de antigüedades, etc. Contamos que ahora, a partir de ahora isto vaya animándose, vaya crecendo con número de asistentes e de puestos de gastronomía e artesanía, etc. Fiel ao seu espírito, a Feira Labrega reuniu no campo da feira unha quincena de postos de diferentes produtos e oficios en recordo do importante mercado que se celebraba antigamente en Meis. Houbo mostras de artesanía, xogos tradicionais, gastronomía e música. Darlle un pouco o esplendor da Feira do Mosteiro que tiña no seu momento, temos artesanos outra vez, temos xente, sobre todo é xente de Meis que teñen, veña a colaborar, a enseñar o que saben facer, as asociacións, xente, particulares que tamén se dedican a facer manualidades. E a verdad que, é un día de festa que tiñamos ganas, a xente levaba pedindo xa un par de anos de por que non volvemos a facer a Feira Labrega. É unha festa pequeniña aquí do pueblo e está, está moi ben. Eu estou aquí torneando a madeira, aquí no torno, facendo peciñas de madeira, xoguetes. Nós hoxe estamos aquí colaborando coa Festa Labrega e traemos unhas tapiñas para tomar durante o día. A festa nos encanta, xa non é o primeiro ano que vimos e nos gusta moito participar nesta festa. A Feira Labrega está incluída na programación das festas de San Bieito de Meis. A vindeira cita será o venres 11 con festa infantil pola tarde e verbena xa pola noite, con banda de ayer en New York. O sábado 12 celebrarase San Cristobo con misa, procesión e verbena. Xo domingo 13 será o día grande da programación coa Festa dos Callos.